Na visita, a titular de Política Social tivo tempo de coñecer as instalacións da entidade, a que a Xunta lle vén de conceder unha achega para o financiamento de 8 novas prazas públicas, que se virán a sumar ás 7 que xa existían no centro ocupacional. É un placer para min estaros aquí, pero sobre todo o placer máis grande todavía estaros aquí para traer boas novas, como é este recente incremento de 8 prazas máis no centro de día, prazas concertadas para continuar mellorando cada día dende a Xunta de Galicia a calidade asistencial das persoas con discapacidade. O noso compromiso é continuar atendendo cada día a máis persoas con discapacidade e facelo sempre da man en contacto permanente con todas as entidades sociais de Galicia. Nestes momentos, a Xunta de Galicia ten concertadas con esta entidade Misela 17 prazas, 7 no centro ocupacional e 8 que acabamos de poñer en funcionamento dende as pasadas semanas para no seu centro de día. O noso obxectivo, como decía, é continuar mellorando a calidade de vida das persoas con discapacidade e facelo con entidades que levan moitos anos de traballo, de esforzo e dedicación, mellorando os coidados, pero tamén mellorando a calidade de vida das persoas con discapacidade. A presidenta da asociación, Mari Carmen Hermida, agradeceu a colaboración da Xunta. Moi agradecida que estea a conselleira hoxe visitando a Misela, xa veu, non é a primeira vez que nos visita, e hoxe estamos, encantados que estea. Con este incremento, a asociación contará cun total de 15 prazas públicas para a asistencia de persoas con discapacidade, tanto na atención temperá como na atención diurna e no desenvolvemento da súa autonomía, cun centro ocupacional que mellora as súas competencias laborais.